Os síntomas da gripe común comezan a ser sentidos cerca de 2 a 3 días após estar en contacto con alguém gripado ou após estar exposto a factores que aumentan más chances de contraer a gripe como o frío ou a poluição, por exemplo. Os principais síntomas da gripe são febre, normalmente entre 38 e 40 grados Celsius, calafrios, dor de cabeza, tose, espirros e narices correndo, dor de garganta, dor muscular, especialmente nas costas e pernas, perda de apetite e cansaço. Normalmente, estes síntomas aparecen de forma repentina e costumam durar de 2 a 7 días. En general, a febre dura cerca de 3 días, en cuanto os outros síntomas desaparecen 3 días depois da febre baixar. Como aliviar os síntomas para se curar de unha gripe forte? É importante descansar, beber bastante agua e caso indicado por un médico, tomar remedios para aliviar a dor e a febre, como o paracetamol ou ibuprofeno, por exemplo. Alem diso, para aliviar os principais síntomas é recomendado 1. Febre e calafrios. Para baixar a febre e aliviar os calafrios, débese tomar os medicamentos antitérmicos indicados pelo médico, como o paracetamol ou ibuprofeno, por exemplo. Alem diso, algunhas formas naturais de diminuir a febre e os calafrios incluem tomar un baño levemente frío e colocar panos húmidos na testa e nas axilas para ayudar a regular a temperatura corporal. Veja máis sobre os calafrios e o que facer. 2. Nariz entupido e espirros. Para mellorar a respiración, pódese utilizar a inhalación de vapor de agua fervente ou nebulización con soro fisiológico, alem de lavar o nariz con unha solución salina ou agua do mar, encontrada a venda en farmacias. Alem diso, tamén se pode usar un descongestionante nasal como oximetazolina, por exemplo, mas não se debe exceder os 5 días de utilización, já que utilizações prolongadas poden causar un efeito rebote. Confira 8 formas naturais de desentupir o nariz. 3. Tose. Para mellorar a tose e tornar a secreção máis fluida, débese beber bastante agua e usar remedios caseiros que acalmem a garganta, como mel con limão, chá de canela e cravo da India e chá de urtiga. Alem diso, tamén se pode usar un xarope para a tose que pode ser comprado en farmacias para aliviar a tose e eliminar a expectoração. Veja qual o xarope que debe escoller. 4. Dor de cabeza e nos músculos. Algumas dicas que poden contribuir para aliviar a dor de cabeza e o descanso: a ingestao de un chá que pode ser de camomila, por exemplo, e colocar un pano húmido na testa. Caso a dor sella forte, pódese tomar un paracetamol ou ibuprofeno, por exemplo, como indicasao do médico. 5. Dor de garganta. A dor de garganta pode ser aliviada con gargarejos de agua morna e sal, así como a ingestao de chás para dor de garganta como hortela ou jengibre. Nos casos en que a dor é moito forte, una o mellora, debes de consultar un médico, ja que pode ser necesario o uso de un antiinflamatorio, como o ibuprofeno, por exemplo. Confira unha lista de 7 remedios naturais para dor de garganta, gripe EM. Grávidas, crianzas e idosos. A gripe EM grávidas, crianzas e idosos pode causar síntomas máis fortes, podendo ocorrer tamén vomitos e diarreia, pois eses grupos temo sistema imune máis fraco, o que deixa o organismo máis sensível.
Por eso, porque no he aconsellado que as grávidas e crianzas tomen medicamentos sema recomendasao do médico. Alem de seguir as dicas caseiras para aliviar os síntomas, debes ir ao médico ese o con acento agudo tomar medicamentos de acordo con a orientasao médica, para no prejudicar o bebé, causar o agravamento dado en sa. Veja cómo tratar a gripe en a gravidez. Diferencia entre gripe e resfriado. A contrario da gripe, generalmente o resfriado nao causa febre e normalmente na otras complicaciones como diarrea, dor de cabeza fuerte e dificultad para respirar. En general, o resfriado dura cerca de 5 días, más en algunos casos, os síntomas de nariz escorrendo, espirros e tose pueden durar hasta 2 semanas. Diferencia entre gripe, dengue e zika. A principal diferencia entre a gripe e a dengue e a zika, é que a dengue e a zika alem dos síntomas comuns da gripe también causan coceira no corpo e manchas vermellas na pele. A zika demora cerca de 7 días para desaparecer, en cuanto aos síntomas da dengue sao máis fortes ese o con acento agudo mellorama pos cerca de 7 o 15 días. Veja también cuáles son los síntomas de gripe suina. Cuando ir a o médico embora no sea necesario ir a o médico para curar a gripe, he aconsellado consultar un clínico general cuando a gripe demora más de 3 días para mejorar, os síntomas piorama a lo longo dos días, a o en vez de mejorar, surgemos los síntomas como dor no peito, suores nocturnos, febre acima de 40 grados Celsius, falta de ar, tose con catarro esverdeado. Alem diso, crianzas, idosos e pacientes con factores de riesgo, como asma, otros tipos de problemas respiratorios, deben facer a vacinasao contra a gripe todos os sanos. Para saber si a secresao da gripe é preocupante, veja o que quer dizer cada cor de catarro.